Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo Eros López. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Eros López, un día máis aquí, que felicidade, Que pedazo de día, Sí. Espectacular. Eu estou moi emocionado, Sí. moitísimo. Estamos cun dos mellores defensores da iba a decir da historia do fútbol, Pero do fútbol galego pode ser, unha lenda do fútbol galego, unha lenda do Pontevedra. Unha lenda tamén en Ferrol, que seguro que recordan con cariño, en Vigo, Sí. e agora en Marín. Agora en Marín, na primeira autonómica, algo impresionante. Hoxe estamos con Víctor Vázquez. Churre, benvido a Non Vale Furar. Que tal, como estás? Moi ben, moitas gracias pola invitación. Estamos encantados de terte con nós. Bueno, nós sempre empezamos polos inicios e queremos coñecer un pouco máis ese Churre neno cando empeza co balón. Non sei como foron os teus inicios, dicías que ao mellor no Pobo, en Marín, como foi o tema? Sí, pois, desde pequeniño, pois, ali na aldea onde vivimos nós, en Marín, pois era botar co balón, vivimos cerca de un monteciño, pois, con dous paus ali, pois, a xogar desde que salía o sol, pois, hasta que marchaba a noite, depois, pois, nada, ir pa casa ás 11 da noite, non pasaba nada, non é como agora, que hai que estar ás 8, ás 9 na casa, que senón os pais berran. Antes non pasaba nada e botábamos todo o día fora. Andan con móvil agora. Eso, Sí, antes non existía iso, entonces Fútbol. Efectivamente. Onde das os teus primeiros pasos? Cal é o teu primeiro equipo para... pois é un equipo que xa non existe, que se chamaba O Porvir, un equipo dali de Marín. Hugo Mayo tamén xogou aí, saliu aí tamén neste equipo. Despois desfíxose, xogábamos ali, é un equipo de ali de Marín. Desfíxose, fomos para, bueno, eu fui para a Juvenil de Lérez. E nada, despois Juvenil de Lérez, Celta e demais. Ti xogabas xa de central, Chur? Sempre fuches central? Ou No, no equipo dali de Marín, pois sempre éramos xustos e así, pois xogaba medio centro, un pouco arriba, se íbamos ganando xogaba para atrás, depende do resultado tamén. Sí. Se íbamos ganando, pois a defender, e se íbamos perdendo, pois xogaba máis arriba. Había que probar en todas as posicións. A verdade é que de pequeniño metía bastantes goles, conforme foron pasando os anos, acabouse. Pero sempre, por exemplo, fuches sempre un bo rematador ou así. Sí, sempre metín en categorías inferiores. A verdade é que sempre tuve esa fortuna de cara a gol. Sempre, todos os anos metía bastantes, pero claro, empezamos a xogar xa en categorías pois un pouco máis decentes, e hubo que retrasar posicións, é máis complicado. Claro. E despois comentabas que estabas no Lérez, que era como unha especie, era o Pontevedra? Ou como No, era outro equipo, Agrupación Juvenil de Lérez, chamase, como se fora a Seca, os Algueiriños, depois está o Pontevedra tamén, son como entrense ali na Junquera, parecido, sabes, do estilo, pero é outro equipo diferente. Aínda a día de hoxe aínda están, teñen bastantes equipos, son de canteira sempre hasta juveniles, pero teñen bastantes equipos. Eu marchei de aquí de Marín pois para aí. Non sei por que me sonaba que era como un filial do Pontevedra ou que teña un convenio ou algo así. Sonaba, No, pero non teñen nada de nada. E que compañeiros tiveches nesa época no Lérez? Nesa época no Lérez, pois que xogaran o fútbol despois, creo que ningún. Claro, porque ese último ano no Lérez en Nacional... Sí, en juveniles de Nacional iso xa foi nada. Que pasou? Que antes comentábanos que bueno, tiñades bo equipo e despois, claro, ao cambiar de xeración é como que... Bueno. Sí, cando juvenil de primeiro ano eu estábamos na juvenil de Lérez pois xogando en Liga Nacional,
todo o mundo era de terceiro ano, entonces pois sí que tiñamos o equipo. O tema que acabou a temporada, quedamos ben ese ano, acabou a temporada e o ano seguinte pois solo quedaba eu do ano anterior e o resto pois viñan de amigos meus, que son amigos íntimos ahora meus aínda. Despois de tantos anos pois tamén é bonito que sigan sendo amigos meus como siguen sendo. Pero viñan de liga local e ao final o nivel da categoría pois había moita diferencia e quedamos, non sei, últimos, penúltimos, pero un desastre. Pero pasámoslo increíble, tamén che digo. Tiñas que destacar, joder, porque despois que pasa? Sonou o teléfono, non? Sí, ese ano quedamos últimos e chamoume pois o Celta pois para que fora a entrenar ali ese mismo ano con eles, co equipo de División de Honor. E claro, sonaba un pouco raro porque eu esa temporada pois viña de perder cada partido pois 5-0, 7-1, cousas destas que non tiña sentido. E aínda así decía, mira este central que como destaca, recibindo 7 goles Sí, non sei, algo de mirar Alex Martínez, que me chamou díxome que ele estaba no División de Honor do Celta, tiñan que xogar a nosa liga en Liga Nacional xa rematara, eles xogaban a Copa do Rei, Copa Campeóns e todas estas cousas. E nada, algo debeu mirar que díxome que fora por ali a entrenar e que nada, os 2 días xa me dixo que po ano seguinte que sería o meu terceiro ano de juvenil que xa iba para ali. Pero ti non querías ir, non? Ou como era o tema? No, porque eu paso desas movidas, de ir a Vigo. Eu era de estar cos meus amigos en Marín, cos meus amigos de Pontevedra, cos que xogaban na juvenil, era outro ambiente diferente. Ali pois era un pouco máis profesional todo en Vigo, eu estaba acostumbrado a outra cousa, eu estaba acostumbrado ao meu. Claro. Entonces, claro, pois o que miras, o que ves ali ao chegar, pois non é o mismo que estás acostumbrado aquí cando entrenamos 10 ou 15 que éramos entrenando ali, éramos amigos, éramos tal, ali era máis outra cousa diferente. E o segundo día así xa dixen, bueno, xa dixen aos pais, eu non apetece ir máis por ali, non vou pa Vigo, non... Pegaches un par de paus. Sí. Unhas levantadas, nunca está mal. Sí, acórdome que xogáramos os partidos a todo o campo, pero non paus tal, non, balóns divididos que chegas antes, no, si, vas duro e non, sin máis. Algún futbolista en concreto que recordes, menudo... Entrelle forte este tío, e era despois que destacou ou que fose que coñezamos así. No, ti chegas a un bo xuvenil, O tema é que ese ano cando eu vou entrenar con eles, sendo eu xuvenil de segundo ano, e o xuvenil B do Celta estaba en Liga Nacional con nos. O último partido foi a juvenil de Lérez contra o Celta de Liga Nacional. Non sei, fomos, non sei, 11, 12 a xogar, bueno, cada un, bueno, aquilo é un Cristo, e acabou o partido, acabou en medio batalla campal, enzarces uns con outros, e ao final pasou iso, e a seguinte semana eu tiña que estar ali entrenando con 4 ou 5 que estaban nese equipo. Claro. Divertido. Sí, quedou aí a tema, falla unha semana, pois... a pausa así entre todos, a día siguiente aparecer por ali e decir, hola, que tal? Moi buenas. Pero bueno, despois amigos seguro. E despois ti quedas no Celta, xogas no xuvenil A, xogas todo en División de Honra. Como recordas eses primeiros pasos na canteira do Celta, cando entraches ali, o que dis, era outro mundo, como o levaches? Non, eu levei no... ben, que son un tío moi normal, non... dábame igual, é que eu... dábame igual xogar no Celta que xogar no equipo do pueblo. Eu iba por pasalo ben, por xogar o fútbol, que era o que me gustaba. Colla meu pai, pois levábame el sempre, colla o coche, marchábamos para Vigo, entrenábamos, volvíamos, moi tranquilo, sabes? O que pasa, claro, era moi diferente. Ali tes roupa, tes material, tes todo, fisioterapeutas, tes de todo. Claro. Donde viña eu, pois non había nada diso, entonces o que era un pouco diferente, máis que nada era iso. Claro. Ollo, porque quen había nese equipo? Que nomes podía haber? No Celta do último ano do meu, pois Toni do Vale, xogaba Pablo Pillado, xogaba Pablo Lede,
Joselu, que máis? Pedro Vázquez, que era para min o mellor, con moita diferencia. Depois Jonathan, daqui de Noia, que xogo no Noia. Ai, sí, vos zurdo, non? Non, Zurdo. lateral diestro. Lateral diestro, sí. Pensé, Ao revés, entón confundime con John, un que se chama John. Non sei se Despois, de que Ribeiro. máis? Rubén García, Pedro García. Bueno, tíamos bo equipo. Quedamos, non sei, creo que quedamos segundos ese ano, xogamos segundos. Sí, ganounos a Liga o Depor de Añón. Estaba Añón no Depor e Que recordes eses derbis? Pois había máis que palabras aí neses partidos, a verdade que era Celta Depor. Algún o que dianteiro ten que ser. así do Depor que dixeras, este teño cruzado. Non me acordo, non, que va. No. Non son de cruzarme tampouco con nadie, non son moi tranquilo. En ese momento, Churre, ti estás xa xogando ao máximo nivel juvenil no Celta, que daquelas non sei se estaba en primeira división, a verdad non o en recordo. segunda. En segunda. 7, 8, xa está en Aí xa está en segunda. Non sei se ti pensabas, podo chegar a ser profesional, podo chegar a élite, ou simplemente xogabas e... Non, eu non pensaba para nada en iso, e máis vindo de onde estaba o ano anterior, sabes, que Claro. eu estaba ali por xogar o fútbol e porque me gustaba e sin máis, pero ao final esa tempada pois xogo todo en División de Honra e ese verán chámame Molina, Portonovo. No, director deportivo, que o Chuti Molina, que estaba no primeiro equipo. Sí. Chámame pois para que teño que facer a pretemporada co primeiro equipo. Dixen, bueno, pois nada. Pasos moi rápidos, non? De estar xogando cos colegas no Lérez a estar... A pretemporada con primeiro equipo, como foi? Quen estaba por aí, ademais? Eso, cuidado, Vaya o broma, entrenador foi o Melgaso, estuvemos alá 10 días en Portugal. En Portugal. O problema que tiña eu era a comida, que sempre... Claro, eu como que me poñía nai ali na casa, estaba acostumbrado a iso, non era churros, de comer... Sí, claro, bueno. Que por certo non o comentamos, o de Churre é porque familia dedicada aos churros. O sea, tedes unha churrería a familia en Marín e... Sí, depois por parte de meus pais pois saben de moitísimos anos atrás, son todos churreros. Totalmente monopolizado. E a miña nai pois enganchou unha por banda e agora tamén a churrera como él, entonces. Sí, señor. Boa poda, a min gustame moito. Churro favorito, normal, relleno, con chocolate. Bueno, a min os que fai miña nai de chocolate, bañados en chocolate, de verdade que me gustan bastante, pero tampouco te creas que son moito de churros, sabes, non. Decías antes que se comes churros, son os teus, eso é innegociable. Sí, a verdade é que non... Xamais probaches un churro que non fose feito na casa? Sí, proveinos, pero sin máis, sabes, non... Son peores. É algo que non me entusiasma, sabes, o comelo, así que pois eu como os da miña casa e listo. Sí, señor. Volvemos á pretemporada, perdón. Que tal, entón? Quen estaba por aí nese equipo? Estabas a bo nivel? Como... Eras un chavalín, Sí, era un chaval, tiña 19 anos, 18. Collome un pouco por sorpresa, porque claro, non contas con iso. E nada, recordo que na pretempada esa pois tuvo que vir miña nai e meu pai pois cunha maleta chea do que me gusta a min, do que me gustaba, si un Kinder Bueno, si un non sei que, todo caralladas non había nutricionista. Non estaba acostumbrado a comer pois a pasta blanca sin nada e pois o primeiro ano, o ano ese que estuve en Xuvenils, que xa viaxamos, íamos fora por aí a xogar hasta Santander, íbamos toda esa zona. Sí. Recordo de algún partido pois levar un tupper con as pechugas rebozadas da miña nai para comer ao chegar ao hotel, porque a min non me gustaba esa comida. Non me gustaba esa comida. Tiña sorte que non había nutricionista naquele momento, ou si? Ou como era? No, claro, ali non había nutricionista. Si non, mátante. No, claro, no. E máis... En Portugal trouxo miña nai o segundo día, chameina e dixenlle, mira, tráeme algo pa aquí porque isto aquí entrábamos mañán e tarde e ao final era seguido
Claro, dixenlle eu, aquí co que me dan de comer Morro de fame. que non me gusta, sabes? Ou si era ensalada, ou si era pasta, pero sola, sabes? Sin un sabor, sin un toque de nada. E dixenlle eu, tráeme aquí algo de comer porque eu aquí morro. Trouxo, ainda me acordo que me trouxo unha maleta pois con todas O sea que Coca-Colas e o que tal. Que te agochabas. Encontroume a habitación Borja Ubiña. Entroume na habitación, Eu que che iba a mirou decir? o armario e casi me anima. Claro. Pero non sei, 20 Chapaza. minutos. Sí. De que isto non pode ser, que non podes Claro. comer isto, que tal. É que claro, Eu estabas- xa enténdote, pero que estou acostumbrado a comelo sempre toda a vida. Se non Estabas, morro de fame. imagino a churra ali na clandestinidade, na escuridade da súa habitación, zampando un Kinder Bueno. Estaba con Jota, creo que era Jota Peleteiro, que estaba co compañeiro meu na habitación. El sabía, claro. Estaba comigo ali. Dábaslle tamén, claro. Sí, pero él non era moito de... Él era... Encima tiveches esa sorte. Sí, non era moito de tal. Nada, non sei como se deron conta de que tiña aí unha habitación, que me petaron na habitación. Hostia, Que policía. pasou? Déjame mirar el armario. Sí, que pasou? Bum, ras. Tipo, chapa, pero unha chapa. E tiña razón, Borja, claro. Sí. Pero o que pasa, claro, eu non estaba acostumbrado a iso. Depois, claro, co paso do tempo, Cambiaches, xa te acostumbrases a, claro, xa non tes problema ningún. Eu teño que decir que eu vin desas en campus. Como biches desas en campos. Maletas cheas de cereales e outras cousas. Por qué? Chavales que levaban. Pero estaban facendo a Kilos de pretempada co comida. primeiro equipo do Celta. No, Ah. pero bueno. Claro. Pero Esa é a diferencia. caso semellante. Pero é que che vou dicir, Churra, algunha anécdota dese momento, desa pretempada, quen estaba no primeiro equipo do Celta? Si un dianteiro que nos adestramento dixas, que puto crack. Pois dianteiros había moita xente da canteira, que era cando o Celta tuvera bastantes problemas, Sí. e ao final pois iso axudaba bastante. Claro. Pero despois da salvación do Alavés, no? sí, esa tempada, sí. Pois delanteiros ali, sei que estaba Papadopoulos, o griego este. Depois Joan Tomás, Cristian Bustos, Iago, Jonathan Vila, Sí, Túñez, Roberto Lago, éramos moita xente Sí, da da casa. da casa era bastante xente. Que tal Papadopoulos? Porque era mito e leyenda. Sí, pero hablaba pouco. Eu tuve un pouco relación con él porque claro, eu era do filial, el aparte non se relacionaba moito que falaba inglés, só, pouco español. Claro. O pouco español non iba a falalo comigo nin... Ti inglés nada, non? No, inglés nada. E despois que pasa ese verán? Porque temos por aí apuntado, se non estamos equivocados, que saes ao Porto Novo, primeiro ano de senior, cedido ao Porto Novo. Sí. Cedido. Fago a pretemporada co primeiro equipo, empezamos baixo po filial cando acaba a pretempada. Non xogo apenas nada, non sei si xoguei, non sei cantos partidos xoguei, ata chegar a enero ou así. Ah, amigo, estás medio tempada no Celta B. Sí, claro. Segunda B. Sí, o primeiro ano de senior. Sí. E aí temos un amigo que era presidente do Porto Novo está en terceira, era amigo de meu pai tamén, e dixo a meu pai que meu pai poñía por ali a churrería no Bran, e dixolle... Meteo chaval. Dixo, que, por que non me traes o chaval pa aquí e tal, non sei que. Falei co Celta e dixo, mira, quero salir cedido, se podo ir ali, pois, sin problema. Fui pa ali, xoguei, xogamos ali ese ano en terceira, e po ano seguinte xa volvín con Milo Vieira, creo que era de entrenador. Equipo histórico, Porto Novo. Ese ano, eso sí, descendedes, non? Sí, Que descende chegamos, tamén... eu cheguei na situación, xa estábamos Claro. sempre estábamos no borde do descenso, ou salíamos por un posto, sí. Temos por aí que descendeu tamén o Arousa e Gran Peña. Fíxate. Raro, Sí, e o Compos gañou a Liga, estaba o Montañeros, o Club Deportivo Ourense, Sí. Cerceda. Sí, sí, Como foi a experiencia nesa terceira? Porque moitos nomes Pois ben porque fun palí tamén a Porto Novo, porque o veciño meu tamén xogaba no Porto Novo, coñecíamos tamén, tiñamos un par de amigos en común, entonces íbamos xuntos aquí no coche desde aquí pa lá a entrenar, ben, o que pasa que ao final o resultado perdemos, creo que no último partido, descendemos na última Sí, estades aí. jornada e andamos aí.
Pero a experiencia, pois ben, entrenábamos ás 8 ou 9 da tarde, acabar de entrenar e pois quedar a tomar algo, sabes, era outro ambiente, outro ambiente máis de pueblo, sabes, como por exemplo agora no Marín, que quedamos a acabar de entrenamiento, pois quedamos 5 ou 6 a tomar algo, son cousas que cando entrenas pola mañán e todo máis profesional, pois non é tan habitual. E despois regresas ao Celta, eres importantísimo xa nese Celta B, segunda B, non? Segunda B, sí. Temos por aí apuntado que xogas con auténticos cracks, como, non sei, temos Sergio Álvarez, Campillo, Túñez, Alex López, Toni do Valle, Mateo Míguez. Sí, Mateo Míguez. Comentábamos antes de Mateo, Sí, para min é boa zurda. Das mellores zurdas que Destacaba que máis, xoguei, sí. destacaba máis que co príncipe das bateas. Pois andaban aí. Iago, ao final Iago pois non hai que falar moito de Iago porque todo o que fixo e tal. Pero Mateo, a verdade é que era un xogadorazo, pero increíble. O problema del pois era máis que nada as lesións, que tiña pois bastantes ao cabo do ano e ao final pois non ten esa continuidade. Pero como xogador, pa min Mateo era boísimo. Bueno, xa nos rematades novenos con, bueno, Pontevedra que queda en playoff, con Igor, Charles, Iván Carril, descendo Racing de Ferrol, ano duro nesa segunda B. Sí. 2009-2010, tío. Imagínate, se choveu xa. Sí. Pero sí, pero nós tiñamos bo equipo, os xogadores que estás dicindo ao final, Sergio na portería, novenos, son xente pois importante que nesa época eran importantes na categoría e ao final pois nós éramos chavales xóvenes que tiñamos pernas e pois si, fixéramos boa tempada. E que ademais moitos destes que estamos mencionando acabades moitos debutando co primeiro equipo, moitos quedan, víase eso, que iba a pasar, o sea, había algún futbolista que este vai chegar seguro, vai se manter aí. Non, o que pasa é que nós tiñamos esa ilusión sempre a tes cando estás nun filial, máis cando ves que o entrenador pois está apostando por xente sin problemas, sin mirar DNIs. Claro. Entonces pois aí creo que estaba Eusebio. Eusebio foi o que tirou da canteira pois a min é o que me fixo debutar, tiraba da canteira sin problema algún, e nós, claro, cando tes un entrenador así, pois no primeiro equipo, pois vas un poquinho máis motivado aínda, se pode ser. Un pouco como agora, Sí, efectivamente. No sí, sé un si estilo Claudio, estilo Claudio, que parece un entrenador de la Virgen, e o que está facendo, pois creo que ten un mérito terrible. Ao final son todos rapaces da casa, xente de 18, 19, 20 anos que, pois mira, dándolle a oportunidade, pois están demostrando que valen e mira, meteronos en Europa e agora pois costou un pouco este principio de temporada, pero bueno, pouco a pouco. E decías, xa o decías ti, esta tempada seguinte 10-11, creo que é a que máis recordas por ese debut en segunda división. Como foi para ti dar ese salto a debutar co primeiro equipo? Pois cando debutei eu xa entrenaba co primeiro equipo durante a semana, baixaba a xogar os fins de semana co filial, pero cando debutei foi contra o Villarreal na Copa do Rei, sobre o Día de Reis, a parte era, ou algo así. E non, eu fun convocado, foi sorpresa, entre comillas, ir convocado, porque non contaba tampouco con ir convocado ao partido, e cando menos xogar, dixen, bueno, vou ali ao campo na máis, a mirar o partido. Pero, partido claro, gratis. Cando a alineación estaba eu ali, pois sí que me colleu un pouco por sorpresa, e dixo, hostia, vamos a centrarnos que... Ese partido tamén estaba Túñez, que tamén pode ser, porque Túñez creo que comentou aquí unha anécdota que ese día tampouco contaba xogar ou algo así, e comeu que se puxo fino de lentejas ou algo así, e despois comentou esa xogada. Xogáramos ese partido, xogáramos dos 11 xogadores de campo, menos creo que era Trasorras, o resto éramos todos Que barbaridade. Todos da zona. Sei que estaba Hugo nunha banda, eu estaba noutra, Túñez non sei se era Jonathan Vila de centrales,
éramos todos da casa. Sí, señor. Menos un. Ese ano, co filial, quedades novenos outra vez. De feito, temos por aí que debuta Denis Suárez con 16 anos. Eso non sei, ti como veías ese chavalín de 16 anos que aparece? Tiña cousas diferentes Sí, ao resto, que pasa que aínda con 16 anos eres moi... O corpo non está desarrollado. Escuchimichao. Menudinho de todo. Claro, era moi baixiño. Segunda B. Sí, pero claro, depois miraba co balón nos pés e dicías, tío, hostia, este chaval... Aí sí, non? Parece Decías. que pode chegar. Depois, como el hai 2000 que non... Por algunhas cousas ou outra, pois non ten esa oportunidade ou non no momento clave non estase, Claro. acabouse. Pero, bueno, el con 16 anos estaba entrenando con Oxa, incluso xogou algún partido. Sí, claro. Vi un por aí que sí. Sí, xogou algún partido e joder, con 16 anos a estar aí. É unha locura, E despois temos que ese ano houve derbis de filiais, pero xogastes contra o Depor B, que era un equipo que tiña Rochela, a Dani Rodríguez, que despois fuiches compañeiro del, Juan Carlos Real, bueno. E hai un partido que vimos por aí que perdedes 1-0 en Abegondo e gol en propia de Churre. Sí, Que contra putada, de porteiro Sergio Álvarez de estado de porteiro, sí, claro que me acordo. E que como foi ese gol? Malentendido entre ele e eu, balón ao espacio, el hacia adiante, eu correndo hacia a dirección a portería, e cando a toquei, pois, a parte pegadiña ao pau, despaciño, plas pa dentro. 1-0 en Abegondo. Doloroso, Sí, marcar nun derbi, pero na tua portería. Sí, Ten claro, que ser claro. jodido. Despois, canto quedastes no outro partido? Non o vimos eso. Non sei, pero na ida perdemos Sí, perdemos 1-0. entero, creo que foi ese gol. Creo que perdemos Sí, entero. sí. E bueno, temos o debut en Liga, o debut en Segunda División. Co Xerez. Sí, 1-1, titular os 90 minutos, Churre, sí. No, Que tal? Digo, a verdad que xa non me acordo de si Sí. titular ou non. Sí, 90 minutazos. 90 minutazos. Sei que ese ano xogara 3 partidos ou 2-3 partidos ou non sei. É que non teño tampouco moi boa memoria. Non te acordas do teu debut e cousas así, deses partidos embalaídos? Sí, claro, que me acordo de xogar en Balaídos, pero si me dis exactamente canto tempo xogaches, non teño ni idea. Non sei se xoguei 15 minutos ou se xoguei 90. Temos que vos casca un gol Mario Bermejo no 90 co Xerez. Iso é moi chamativo, Sí, porque despois foi xogo no Celta e sí, foi no país. clásico, tío. Sí, Pero sí. ti que xogabas de lateral, porque temos que estaba Sergio Ortega e David Catalá, supoño que Eles eran dous eran centrais. centrais e eu lateral dereito. Sí, empecé xogando no Celta en juveniles xogaba de central, como xa xogaba o ano anterior e os anteriores nestas categorías. Pero cando fun para o filial, Milo Avieira meteume lateral dereito. Non sei que pasara nun partido, lateral dereito, e a partir de aí pois xoguei de lateral dereito Moito tempo. Sí, ao mellor 3 anos, Ostras. 3 anos, ao mellor, ou tranquilamente, pois, no primeiro equipo, pois, iba iso, entrenaba de lateral dereito e os partidos que xoguei de lateral dereito. Joder. Aí a túa mentalidade xa tivo que cambiar a nivel, joder, estou dinámica Sí, claro. primeiro equipo, fútbol profesional, xa non estabas aí, agora xa estabas por o fútbol, non? Sí, pero eu xa desde que fun pa Vigo xa estaba por o fútbol, e ao final, os fines de semana, pois, os teus amigos van a un festival e non sei onde, ti quedas na casa porque estás xogando partidos. fútbol e tes outras cousas, darlle máis prioridade a outras cousas. Hai que cuidarse. Claro, sí, tal cual. Pois eu xa desde que fun po Celta, pois xa lle din prioridade que depois no Bran eu non son unha persona de cortarme de nada, eu estou con meus amigos sempre en todo. Non teño problema en se hai que ir a algún sitio, pois vaise. Con control. Pero claro, cando estás na tempada eu desaparecía do mapa, sabes? Claro. Estaba na miña casa, con miña familia, con miña moza e pouco máis. Claro. Os sacrificios do mundo do fútbol Non que cabe falábamos dúbida. antes. Ten cabelos. Non. Despois 11-12, tempada mala, digamos, porque descendes de segunda B co filial, ti xogas todo. Vin por aí o dato de que xogou Dituro no Celta. Sí. Non me acordaba que estivo Dituro de porteiro. Sí, no... estaba Flipo, Dituro. J. Peleteiro estelar. Sí. J. Peleteiro meterá 20 goles xa, no? Que barbaridade. Goles. J. Peleteiro E tamén, descendemos. boa zurda, non? Sí, moi ben. E claro, ano seguinte, 12-13, terceira división. Ti xa eres veterano nese filial porque tes 22 anos. Non sei se eres capitán, Churre, seguro que sí. Sí. E que Recital. Recital marcas ata 5 goles, En terceira. Sí.
Temos por aí... algún foi de penalti que falláramos, era Pichilucas o entrenador, e falláramos nun partido 2 penaltis, xa dixo o siguiente, tiras ti todos. Ostras. Dixenlle eu, Bueno, veña. vale, pues veña, vamos. É pa diante. Sí, sin problema. E ascendedes, porque tedes un equipazo. Terceira que era dura, pero teñedes equipazo. Sí, pero... Santi Mina con 16 anos, tamén. Sí, tamén xogaba xa en terceira. Kevin. Leibe Madinda, Kevin, Rubén Blanco. Levi Madín. Félix Real, Johnny Otto tamén. Que tal Félix? Benja. De Redondela, Félix. Félix, sí, moi ben. Que xogador, Dianteiro, tiña goles. Pillo, Tiña gol. rato de área, Xogaba Félix. él e xogaba Benja tamén, un pequeniño que depois xogou en Bouzas e Sí. no Pontevedra Sí. e así. Pois, Bueno, ascendedes... Como recordas ese ascenso? Pois, ben, eu iba co Celta a comprar a plaza, eu pois tiña como un precontrato, se se compraba a plaza pois continuaba e se non pois marcharía. Xa tiña 22 anos, como dixo, ou por aí, sí. Ao final non se comprou a plaza e o Pichi Lucas xa estuvera os últimos meses o ano que descendemos e quería meter aí no... bueno, tiña pois boa relación comigo e quería que seguira e ao final pois chegamos a un acordo Celta e eu e pois veña, dixemos nós pois vamos para adiante. Estaba Camochu, Añón, Rubén Martínez, Leio Madinda, tíamos un equipo para terceira moi bo. O que pasa que aínda así quedamos segundos que ganar a Liga con 97 puntazos do Racing de Ferrol. Sí, sí, que... Un equipo tremendo con Manu Barreiro, Ever, Pablo Rey e tal. Entón ti dis, voume subir ao carro do Racing de Ferrol. Porque ascendedes os dous, pero como foi esa saída do Celta? Sí, ascendemos os dous, pero eu, claro, acabo o contrato, sería subir o primeiro equipo ou senón acabar o contrato. Claro, acabase o contrato. Pois tiña varias cousas, pero como eu sempre era de estar aquí na casa, pois non... Que cousas, churri? Sí, non quería, eu nunca quise marchar da casa. Apareceu o Racing e dixen, bueno, pois non está moi lonxe. Claro, está aquí a unha horiña e media de Marín, pois vamos pa ali e... Que propostas de fora de Galicia tiveches? Pasaron anos, pódese decir, creo, Xa prescribiu, Sí, pero... Unha ofertiña así guapa. Eran de... que non sei, eran de segunda B, ir a Ebro, a Zaragoza, ir a Baixo por Alicante, Non era mala zona, Alicante. eran sitios moi lonxe, sabes, que eu non era inviable, sabes, non me cuadraba na cabeza e eu non quería que se non houbera outras cousas, pero ao final tiña que ir porque era do que vivía ao final. Claro. Ao final era un traballo e o que toca. Pero se hai algo cerca da miña casa, preferiría ir a algún sitio cerca da miña casa. E encima ir a un sitio cerca con figuras como que decíamos Camacho, Macai, Juan Rodríguez, Pablo Rey e un tal Manu Barreiro aí metendo 22 goles. Sí, claro. Mellor imposible. Sí, claro, saliu do Racing e dixen, hostia, pois nada, vamos para lá. A Ferrol, Non conozco Ferrol, así que vamos ali e firmar a 2 anos e ao final botei 5. Fun por 2 e fomos renovando ano a ano e hasta o quinto. Sí, bonito Ferrol. Bueno, sí, ten playas que están tan ben, o que pasa que son playas diferentes aquí, por exemplo, a min gustame máis as de aquí. Ali a veces hai que levar cazadora para ir á playa, Claro. porque o vento que fai ali, pois a agua está congelada, son cousas diferentes. Sí. Pero bueno, sí, ten o seu encanto, sí, ten os seus Eu se vos digo que creo que non sei se estaría algunha vez en Ferrol, Creo que non. Flipades, eu sí. Eu vi un ascenso dun equipo cadete en Ferrol, incluso. Sí, señor. Oye, Churri, por certo, antes de deixar o Celta atrás, quero preguntarche, así a bote pronto, se te tes que quedar cun compañeiro da etapa do Celta, o mellor, a quen dirías? Tanto, xuntando todo, tanto persoa como futbolista. Pois... Oye, é complicada esta. Diría Pedro Vázquez. Intuía que ibas decir. Diría Pedro Vázquez. O que puido ao final ser. é o que teño moi boa relación con todos os que xoguei, ao final eu son unha persoa que pola miña forma de ser pois caigo decentemente normal, entonces pois decentemente normal, sí, algo non son nada peculiar, nin raro, nin nada, entonces pois sempre teño boa relación con todo o mundo. Pero Pedro Vázquez, aparte de que era moi bo, porque era un fenómeno, a relación que teño con el, pois... claro, de amistad, non? Sí, de amistad, pois...
escollería a Pedro. Ao Marín non o fichades, entón, para... Non, Pedro deixou o fútbol, é un pouquiño personaje, el no momento que deixou o fútbol abandona completamente. Deixouno de verdade. Deixouno de verdade. Sí, señor. Deixouno de verdade. Comentaba Eros que Manu Barreiro marca 22 goles en segunda B esa tempada 13-14 e ti tamén 3 goliños, churre, abonado ao gol. Vimos por aí, non sei se isto é certo. Sí, sei que algún gol metera, pero non... Ollo, Non me acordo. Sei que algún gol metera, pero... Non lle das me valor. acordo. O que si que ao mellor recordas é o que pregunta Alberto Ulloa si esa tempada tiveches algunha broma de Pablo Rey. Sí, a verdade é que Pablo Rey dos mellores tamén compañeiros que tuve dentro dun vestiario. Eu chego ali con 23, 24 anos, el xa ten 30 ou cerca, cerca de 30. Era o capitán, pois unha persoa pois con moito nome ali en Ferrol, que todo o mundo conoce. Pois pensas que é unha persona máis seria, máis... Flipado, ibas decir flipado. No, flipado non, máis seria, máis... pois que ten que ser máis recto, máis tal, nada, era totalmente o contrario, era... Un cachondo mental, todo eran coñas e bromas, bo rollo, crear bo ambiente, a verdade é que foi un capitán de 10. Sí. Recordas algunha así moi histórica? Sí, non sei se, bueno, acabamos de entrenar, estamos estirando ali con Fran Beade, o preparador físico. Era un personaje, os pantalóns eran verdes do Racing, eran verdes pois oscuros. E nada, dille, Fran, quero hacer pis, podo ir a hacer pis? En plan cachondeo, sabes? Cachondeo porque xa marchábamos para entrenar, para a ducha. E o personaje, Fran, bueno, calla la boca, Pablo, tal, non sei que, bueno. Fran, que me estoy haciendo pis, me voy a hacer pis, que tal, non sei que. Aí me xou por el encima, a propósito. Fran, me estoy haciendo pis, Fran, me estoy haciendo pis. Me xou de verdad? De verdad, de verdad. Eso foi de campeonato, de película, de decir ti, non estás ben da cabeza, pero que faz? Non me tiña eu esa imaxe de Pablo Rey. Sí, un personaje, pero O bestial. sea, ademais utilizaba... Bestial. Bueno, pero como esas moitas, de salir... Utilizaba moitas veces... Antes de salir ao campo, pois, o árbitro mirache as botas, mirache as botas, se tes espinilleras e demais, e o mellor el, pois, acostábase diante do árbitro, antes de que tal, acostábase diante do árbitro, facía o gusano, así poñase no chan a facer así o parvo, levantábase, bueno, xa estou mellor, a ver, dime, mírame aí, tal, enseñaba as botas. Eran cousas que eran irreais, pero para min é o mellor capitán que tuve nunca. Isto non sei se... Que leyenda. Sairía isto algunha vez de Pablo Rey por aí? El sabe, todo o mundo que xogou con el sabe de sobra. Eso sí, o golpeo que tiña non o biches moito por aí. No, o mellor golpeo que el, pois moi complicado. A verdade é que era unha burrada. Joder, e despois eses anos en Ferrol, ti cando chegas ali, é como que a nivel mediático xa é outra cousa, a nivel incluso exixencia, porque claro, ti ves dun filial, ao mellor non tiñas esa exixencia de ascender ou... En Ferrol chegas e tedes un equipo montado casi para ascender e para loitar, non? No, porque o primeiro ano que eu chego son recén ascendidos tamén, somos recén ascendidos que veñen de terceira, entonces ao final no primeiro ano tampouco é unha obligación estar aí arriba e demais. Ainda así fixemos playoff, creo que tuvemos bastante mérito que fixemos playoff todos. Sí. Foron 3, creo que non foron consecutivos, foron pasa que claro, no segundo ano pois xa ter máis exigencia, no terceiro, claro, o objetivo xa te metes aí, claro. O primeiro ano non hai esa exigencia, pero a partir dese ano pois sí que temos máis. E aínda así nese primeiro ano loitades a Liga ata case o final contra o Racing de Santander. Sí, moito mérito. Perdemos a Liga nos, non é que loitáramos a Liga, é que creo que perdemos a Liga nos no último partido de Liga contra a Astorga. Esa foi na 15-16, sí. Sí, aí foi cando perdemos a Liga, que xogamos contra a Astorga descendido, nos coa vitoria quedarían nada de está acabada a tempada e quedamos primeiros campeóns. Que aí o campeón non ascendía como é agora, aí o campeón ainda xogaba unha final. Sí. Pero bueno, xogabas a final e se perdías a final esa, pois xogabas a segunda, entraba na segunda ronda.
que é moi diferente a pasar 3 eliminatorias. Sí. Destas si xogabas a final, se te cuadraba, pois estabas arriba. Claro. E o último partido, pois perdemos en Astorga, vamos ali e no minuto 20 de partido vamos perdendo 2-0. Tremendo eso. Con 2 goles de David Bandera, que despois ficha a seguinte tempada pois con nos en Ferrol. Que eu dese ano, o que me chama sobre todo a atención é que, claro, levades este pau moi gordo contra o Astorga e tedes que prepararse a eliminatoria contra o Cádiz. Como é ese sair dese pau para logo é preparar? que ti tes na cabeza que vas quedar campeón e gañar ese fin de semana e quedas campeón e de repente plantaste con que tes que xogar 3 eliminatorias máis. Tócache no primeiro partido, na primeira eliminatoria o Cádiz que un coco. empezou mal e por iso quedou cuarto ou quedara cuarto ou non sei como fora, pero os xogadores que tiñan eran Dani Huiza, Álvaro do Rayo Vallecano, Sí. Na outra banda outro tamén extremo que tamén xogou en fútbol profesional moi rápido, non me acordo como se chamaba. Bueno, Huiza delanteiro, o outro o rubio medio centro David Sánchez, creo que era, o que xogou tamén no Murcia, así. Joder. Que era un xogadorazo tiña un equipazo. Empatamos alá na ida e na volta alá empatamos a ceros, xogamos pero moi ben, metémoslle un baile e na volta pois dixémonos, bueno, ahora na casa pois temos que ganar si ou si. No minuto 10 íbamos perdendo 0-2. Quen remonta iso? Que tal contra Huiza? Cubríalo ben? Sí, ben, ele tamén un pouco de pasar un pouco de todo, cando colla diante do área vai xa meter, pero senón non era tampouco de dar moito lata. Ti nesta época sempre fuches titularísimo, como sempre, que eso é algo que me chama moita atención da túa carreira, e antes deste playoff contra o Cádiz tamén caedes contra o Huesca no outro playoff, caedes, cale outro playoff que caedes tamén? Nástic de Tarragona no primeiro ano. Ascenden todos os que xogaron contra nós, ascenderon todos. Como se leva eso, churro, no vestiario? Porque despois seguistedes aí loitando co Racing, pero despois de 3 playoffs é como... Que decepción, que se sentía? Era como frustración incluso, non? Sí, claro, contra o Huesca creo que foi a segunda eliminatoria. Sí, pasamos correcto. a primeira contra o Reus, creo que fora, e contra o Huesca, pois pasáronos por enriba, pero tanto na ida como na volta, fora 0-4 na maleta. Sí, 0-4 e pudo ser bastante máis. Con Camacho, ese media punta que... Sí. Buah, ese tío volaba. Sí. Camacho, sí. Pero aí pasáronos por encima, non tanto na ida como na volta. Na ida fora na Malata e íbamos 0-3 ao descanso, con un penalti fallado eles, e a de Cristo, é a decir, parecemos nos rapaces de 10 anos e eles que son hombres de 30. Mira, Era increíble. E José Lu marcando 30 goles esa tempada, Sí, claro, José Lu Vaya goleador, era o mellor dianteiro que había en segunda B. Sí. Viches esa chegada. Para a miña opinión, non hai outro como el nesa categoría, sabes? Cando era segunda B, pois como el, era o mellor. E ti que destacabas, que eras titularísimo, non chegaban opcións de pirar por aí, churra? Sí, sempre me chegaron... Algúnha guapa así que recordes? Segunda? Seguro. Segunda, cando estaba no Celta B, para ir con Levi Madinda, non sei se era Tenerife ou non sei onde era. Onde estivo Levi Madinda? Levi estaba comigo. Levi estaba comigo no Celta B. Pero el foi, non? Non. Queríanos aos dous e o Celta pois non estaba, tiñamos contrato e non estaba pola labor, era mitad de temporada ou non sei como era moi ben o asunto. Temos a tempada 16-17, ti sigues no Racing e podes contalo ti, Eros, que puxeches aí unha cousa... Sí, bueno, entrades na 7ª posición dunha liga que tiña moitísimos nomes, por estado cultural, había equipos moi interesantes, pero claro, pasa a historia en Ferrol por unha cousa, porque chega Dani Benítez, como era compartir vestiario con il? Pois o tío máis normal e tranquilo do mundo. Pescador, Sí, polas tardes entrar polas mañáns, polas tardes iba ali a Mugardos, o puerto, poñese a pescar allí, era moi tranquilo, moi tranquilo. Ata que chegaba a lúa.
Sí, bueno, cando tiñamos que cando tiña que sair, pois saía demais, a veces, seguramente, pero eu cando estuve con el, a verdade é que para min foi un tío espectacular, sabes? Podía vir con outra mentalidade, e a mentalidade que tiña pois era de facelo ben aquí en Ferrol e poder seguir engancharse outra vez a onde viña, que a verdade é que era impresionante. E fixo ben, Entón destacaba, víese que era un xogador de outra categoría, non? Sí, o problema tamén dele eran iso, as lesións, que ao ser tan explosivo, viña de estar parado 2 anos, claro, pola sanción. Claro, pola sanción viña de estar parado 2 anos, ao final a persoa esa tan explosiva, cada mes ou cada mes e medio, pois latigazo na parte de atrás da perna e... Teño curiosidade, Churre, nese momento que vos comentan, oye, acaban de fichar a Dani Benítez, como no vestiario que se comentouse algo, en plan, a ver este personaje, tal, imagino que sí, pero bueno. Nada, lo mítico de... joder, a ver que tal, sabes, bueno, nos acollámoslo, aparte que nese vestiario... Joselu, Pablo Rey, Maceira, pois toda a xente que estaba en Macai, toda a xente que estábamos ali, éramos como se fóramos amigos do pueblo, sabes, de estar... De toda a vida. Non era xogadores de fútbol de cada un dun sitio, é moi diferente o ambiente, sabes? Claro. Entonces o noso ambiente era moi bo, el o vir ou chegar tamén é unha persoa deste estilo, que se relaciona con todo o mundo, que, bueno, é un personaje, que entre comillas, como nós, entonces, pois, encaixou perfectamente. Algúna anécdota entre Pablo Rey e Dani Benítez? É que era o que iba a decir, seguro que fixo algunha broma, Pablo. Nada, bromas desas, Pablo, faríalle 80.000, porque fai bromas de todo tipo, Pablo, a verdade é que... non se criminal, corta. Non se corta, é criminal. Home, polo que contaches antes. Sí, pero... bueno, despois de 17-18, descenso tráxico, Churre. Foi o teu último ano, non, en Ferrol? Sí. Como foi, bueno, ese último ano estaba Ricardo López, comentaba. Ricardo López, da adestrador. Exporteiro do Manchester United. Entraron, pois, tiñamos... aínda 2 anos que xogamos playoff, aínda estábamos aí 10 ou 11 xogadores, é dicir que o núcleo do playoff pois estaba aí. Sí. Pero cadraron moitas lesións, a mítica tempada pois na que empezas abaixo con nos primeiros meses 4 ou 5 lesionados, vas contra remolque, e ao final pois botan en enero fichan a Ricardo, botan ao entrenador que estaba antes. E nada, non podemos sair dai. Estuvemos hasta a penúltima xornada aí no borde do descenso, pero cando gañábamos nós, gañaban tamén os que estaban por riba nós, e cando tiñamos esa oportunidade pois non aproveitábamos, entonces pois deuse todo, non? Sí, xuntouse todo e tragedia, descenso. E a saída? Claro, remata a tempada, eres capitán xeral do Racing. Como se deu esa despedida? Nada, non hubo tampouco, non falei con ninguén, entrar a Mouriz e a xente nova ali en Ferrol xa en enero, e acabou a tempada e nada, quedou aí a cousa. Fun a recoller as cousas, volvín pa Marín e depois é cando veño pa Pontevedra. Non houbo unha despedida, non houbo unha chamada de oye, queres continuar en terceira, nada? Non houbo unha chamada pa nada. Marchei... Como sinta eso, despois de 5 tempadas? Nada, sin problema ningún. É fútbol. Ibas ter ofertas, tampouco. É fútbol, eu estou agradecido ao Racing por todos os anos que estuven ali, que a verdade que estuven moi cómodo, e fixen amistades importantes ali, e aínda os teño a día de hoxe. Xa van 8 anos que deixei aquilo. Xa. Teño amigos que quedan aí, que son amigos para sempre. Juan Martínez é unha persoa increíble, é unha persoa que conocín ali, eu non conocía o de xogar contra él antes, pero pois é unha persoa que é de aí, de Ferrol, de Cedeira,
Un amigo que xa me quedou aí para sempre, pois Pablo Rey, como ela e 10 ou 12 máis persoas que ao final son amistades que te quedan aí. Eu o Racing sempre lle estaría agradecido porque comigo por todo segue moi ben. Sí, señor. E chega a opción de case voltar a casa, ir Cerquiño. ao ladiño. Sí. Sí. Sí, eu sempre, aparte, sempre fun do Pontevedra, de pequeniño, xa iba con meus pais e co grupo de amigos que tiñamos aquí en Marín, xa íbamos a Pasarón, cando era Pasarón Bello, a ver os partidos ali, e cando apareceu a oportunidade depois de vir pa aquí, que hasta ese ano pois non houbera oportunidade aínda, porque eu sempre acababa a temporada e renovaba xa en Ferrol, no Racing, pois cuadrou que eles estaban interesados en min e eu non puxen ninguna pega, chegamos a un acordo rápido e dun día para outro xa firmei aí. Quedades o primeiro ano sextos, chegas... Bueno, que te atopas a chegar a Boavila? Vemos que hai compañeiros moi top, xa estaba Alex González, Edu Sousa, e ollo que estaba Javi Pazos, actual compañeiro e vecino. Sí, claro, pero o bo dese ano é que eu conocía, pois xa nos conocíamos, aparte había moita xente que había que xogara en Vigo conmigo, estaba claro. Campillo, Pede Mouriño, Alex Fernández, pois xente coa que xogara xa en Vigo, que xa tiñamos moi boa relación. Na casa claro, ao final bótase xogando no Racing tamén 5 anos, que xogas contra eles que están noutro equipo. Pois foi todo moi doado, sabes? Foi todo moi doado porque ao final encaixei ben no vestuario porque xa nos conocemos, ao final é máis sinxelo así, a verdade que moi ben. Sentías máis presión por xogar no Pontevedra? Sentías esa responsabilidade de xogar no teu equipo do que eras? Presión non, eu era era máis orgullo que outra cousa por xogar no Pontevedra. Era o equipo do que eu era pequeno, aficionado, cando era pequeno pois iba a ver os partidos e pois decía, pois de puta madre, estou aquí xogando ahora eu aquí, os rapaciños como era eu, pois agora están aquí a mirarme a min e vou a xunta a eles, sempre o fixen iso, estar co ese tipo de xente, sabes, cos rapaciños e tal, porque eu fun ese rapaciño e sei que facía ilusión. Que guai. Logo na 19-20 é a tempada COVID para rematar os novenos, pero xogas na última segunda B, nesa 2021. Como foi tanto o inicio como despois esa subdivisión en 3, como a viviste? Sí, safades da terceira ref, pero de milagro. Segunda ref, tío. Sí, pero eso foi unha cousa que cuidado, imagínate. Sí, ir a xogar partidos, estás acostumbrado a ir a xogar partidos con público, de repente non hai nadie na grada e todo o que se fala no campo escoítase, é moi diferente, sabes, quitas a esencia todo, se non hai afección, se non hai aficionado, non hai fútbol, creo eu, sabes, eso de xogar sin xente, adestramentos casi. Sí, quítalle toda a gracia ao fútbol ao final. Ese ano, pois si, casi descendemos a terceira ref desas, porque xogamos os primeiros iban pa a primeira ref, os do medio pois mantíanse, e os da baixo pois íbamos ao ollo. Sí. Era unha tragedia, en plan, non podía ser isto, como vai ser isto. Nada, pois xogamos, tuvimos que xogar a fase de descenso esa contra, creo que equipos asturianos. Sí. No último partido en Pasarón era ganar ou empatar, ou se perdíamos contra o Oviedo B, creo que era, pois mi madriña, descendíamos, co que iso suporía. Foi Luisito, non? Como Salvador, pode ser aí para... Sí, que foi a mitad de tempada. Estaba Jesús Ramos tamén. Estaba Jesús Ramos, que é amigo meu, tamén íntimo, sabes, non porque sea fora meu entrenador, tuve moitos entrenadores, ningún foi meu amigo persoal, pero el xa é de Marín e xa tiñamos relación de antes do fútbol. Claro. E máis creo que estou no Pontevedra, estuve en tantos anos no Pontevedra, en gran parte gracias a él tamén, porque él estaba de segundo entrenador, él sabía que eu iba a irme por aí fora cando acabei contrato co Racing, e foi o que dixo, espera, non marches, que ves pa aquí que mellor que aquí non estás ningún lado. Pois mira ti despois o que foi, Sí, ese ano estaba el de entrenador, entrou Luisito, non foron ben as cousas hasta
non sei que sería, enero, febrero ou por aí, votaríano. Entrou Luisito. Con Luisito, pois, remamos contra a corriente, pois, libramos o ano entre comillas, porque ao final o ano foi moi malo, que o obxectivo non era ese. Estaban equipos, estaba o Compos de Iago Iglesias, o Depor. Sí, estaba o Depor, sí. Xogar en Riazor. Ese ano empezamos moi ben, empezamos a Liga, chegamos a diciembre, ou mellor casi diciembre arriba de todo. Era unha liga de 10 ou de 12, ou era un poquinhos equipos, non me acordo agora. Chegáramos en diciembre arriba de todo e íbamos ben, íbamos segundos e bueno, estábamos aí peleando por aí arriba. Pillamos uns partidos aí, unha racha de que non ganábamos, ao final pois o clube pois tuvo que decidir. Sí, ese ano contra incluso o Racing de Ferrol estiver a punto de baixar a segunda ref, eso fora. Sí, o Racing de Ferrol tamén andaba por aí. Sí, claro. Madre mía. E despois, bueno, que tal con Luisito, por certo? Moi ben, eu con Luisito teño un fenómeno, sí, moi boa relación teño moi boa relación con ele, un entrenador que diche todo a cara, a veces por ser sincero demais, pois hai tipos de xogadores que hai pois que lle afecta un pouco máis ou menos. A min podíame dicir o que quixera, que el sabe como como son, pasaba, vale, Luis, vale. Algo que che dixese, así que te recordes? Non sei, que era... máis contundente, churre. Non, era... O que me chamou a atención é que daba, por exemplo, as alineacións por... Apodos? Por os motes. Cada un tiña un mote, daba alineacións do rival, do noso equipo, bueno, era... Eso é de personaxe. Quitáballe moita, por exemplo, vai xogar o partido e das alineacións, ao final, a esa presión, entre comillas, pois, el saca pois, porque, pola forma que ten de falar, de tal e cual. Pois a verdade é que, bueno, eu con el teño boa relación e levo-me bastante ben. A ti chamábate Churre? Sí, a mí chamábame Churre, sí. Non inventou outro apodo aparte? Non. Vale. Personajes así, bueno, teñen motes así de... Pero non, non tiña ningún especial. Algún mote divertido? Alex González, por exemplo, como... Alex González é un mote no que non se pode decir aquí. Porque... Podes decir, Non se pode decir, pero el tomas a ben, non é nada de outra cousa, pero é unha palabra que non se debería decir. Aquí non censuramos a ninguén, churra. Como queiras. Algúnha outra, eu que sei, que andaba por aí. Estaba Rufles, o sea, Charles e Rufo. Eu chamo ya Rufles, a dianteira Rufles. Sí, tamén estaban eles, sí. Estaba Chisco Campos, estaba... Como lle chamaba a Charles? Non tiña nada con Charles, a verdade. Non recordo, non... Vale. Non recordo. Pero logo chegas a 21-22 en segunda ref, onde arrasades, quedades primeiros nunha loita aí co Unión Adarve, e aí había xogadores interesantes como un que, bueno, está aí por primeira división, un tal Miguel Román. Sí, Praisa Belenda. Debilidade que sigue hoxe en día no Pontevedra, chega David Soto, Yelko Pino tamén anda por aí. Que tal? Como recordas ese ano? Pois moi duro, porque o Adarve era guerra constante. Gañaron, non sei, pero igual 8 ou 10 partidos no minuto 90 e pico. Que equipo, macho, que equipo. É dicir, outra vez van a ganar estos, non pode ser. Era uns con outros e os dous aí en un punto, en 2 puntos, en un punto, e cando viñeron a xogar a volta aquí a Pasarón, 0-1, puxéronse por diante, tiñamos que ganar, porque senón íbanse a 9 puntos ou non sei cantos puntos iban xa. Tiñamos que ganar, sí ou sí, porque senón era imposible ganar esa liga. Se non ganábamos esta semana era imposible. Empatamos, volvenos a meter o 2-1 no minuto 60 ou 70. Era en plan, perdendo tempo desde... Fora un partido eso horrible. O calambres no minuto 3 xa. Sí, eso O Getafe de Bordalás. Era mellor non xogar, porque foi a xogar así. Tuvemos suerte que remontamos e ao final pois ese foi un golpe tamén máis moral que outra cousa para eles, que ao final ganamos a liga. Como se celebrou? Era aínda época COVID, pero celebrástelo ben? Estaba xa casi acabado. Sí. Estaba acabado, non? Sí, non, esa non había... Nada, nin restriccións nin gaitas. Eu creo que... Mascarilla. No. 21-22, non me acordo.
Amigo COVID. Seguro. No, eu creo que non había nada. No Creo que 22 fora- non había xa. Recórdalo ben, eso é que houve a celebración gorda, churre. Sí, claro, a celebración en Pontevedra sempre ten que haber. A túa primeira alegría gorda en Pontevedra, non? En Pontevedra, sí. Como foi? Nada, ascender e pois pasalo ben, disfrutar dos compañeiros, disfrutar da afición e pasalo ben. Houve algunha Noite anécdota? Noite larga, Algún larga. detalle da noite? Deuse anécdotas fijo. O máis liado? Sempre facemos a mesma O pregunta. máis liado? Ollo... A Romai gustaba liarse bastante, pero non sei se foi o que máis se liou ese día ou non. Non lle vai Igual ben. fun eu. Vaya mal, ahora está no Vilalonga, andan flouxos. Sí, non Romai... está lle costando ahora gañar. Sí. Pero ese ano mellor. Romai o máis liado? No, máis liado, no, pero eu andaría por aí, Home, un tío de porque Marín, Romai me cago en 10. sempre estábamos aparte do día de ascenso final Por botas tres. hasta que Hasta que marche o último, pois ao final quedaríamos uns cantos aínda, pero bueno, entre Romai e eu estábamos aí. E Miguel Román andaba por aí, que era un rapaciño... Sí, tamén. Miguel tamén estaba, Sí, sí, que era máis xo. Víase xa que iba... Sí, claro, que claro. Era boísimo, non? Era buenísimo. E viña do Choco, tío. Sí, Toni Otero traixo palí coa ficha sub-23 desde o principio xa en plan xogou, empezou a liga sin xogar o primeiro, o segundo, o terceiro partido, un par de partidos que non xogou, entrou no siguiente E xa se quedou. xa entrou no 11 e dai hasta o final. Claro. 22-23, primeira ref agora, non segunda B. Primeira ref. Pero descenso, que un ano bastante difícil. Como estaba o equipo? Ese ano foi dos peores dos peores que estuve que me tocou vivir, porque ao final moitos cambios de entrenadores, problemas de lesións, nunca estuve nun equipo no que na mínima tempada houbera 10 lesionados no equipo, sabes que era unha cousa increíble. Temos ido a xogar partidos ese ano con xente 10 do primeiro equipo, 11 do primeiro equipo e 8 ou 6 do filial. Era a primeira ref, claro. É que era a primeira ref. Claro, entonces era todo máis complicado. Ao final non salen os resultados, marcha un entrenador, ven outro, marcha un, ven outro, 3 entrenadores nun ano. Estivo sale ben. Toni Otero e tamén estivo... Señor, o mítico gol de señor, Juan Señor. Po tipo, Juan. Sí, un tío Muy señor. peculiar, sí. Es futbolista. Sí, xa, pois, unha persoa maior que xa... Estaba maior, non? Claro. Xa tuvo moitos anos aí no fútbol, pero non lle salieron as cousas. A verdade é que non... Sí, non tuvo suerte. ese ano foi o ano da anécdota, ao caso Guelle, o caso o foi anterior. Eso foi, podelo contar ti dentro como vivistes, churro, o de Guelle, sí, pero non sei se foi ese ano ou se foi con... Despois? Ou foi despois. Bueno, podes nos contar pode que ser pasou? en primeira ref, sí, pode Non ser. sei, pero foi curioso, curioso, xogamos contra o Tenerife, meteu 2 goles, non estaba xogando moito en Liga, tiña 20 anos, Liga, ou 19. Tiña talento. Sí, era dos máis rápidos que vin, era todo potencia, xogador que lle pega, se levanta, se sigue correndo, bueno, non se queixaba. O problema dele é que non falaba nada de castellano, solo francés. Ostra, francés por enriba. Non falaba inglés. Bonjour e pouco máis. Nada. Ti churre con el pouco. Nin eu ni nadie, porque ao final o francés nun vestuario era complicadísimo. Aquí, sí. Intentaba relacionarte con el por palabras e por señas, pero é máis complicado depois a hora de xogar o fútbol, pois que podas rendir. Tamén é así, porque non o compañeiro ao final cerra, abre, toca e baite, que sei, non podes decirlle esas cousas porque non te vai entender. E non estaba xogando moito, contra o Tenerife xogamos antes de Navidades. Sí. Xoga titular, mete 2 goles, ganamos 2-1 e desapareceu. Como se vive dentro de eso, tío? Claro, nos tiñamos que volver a semana, xa collamos a semana de vacacións, volvemos a seguinte semana, da volta de Navidad. Nada, non aparece. Pensastes mal, Liba, este tío. Liba, nadie sabía onde estaba. Estuvo o mellor
hasta principios de ano, sin saberse del. Si estaba ben, se estaba vivo ou morto. Non se sabía nada del. Non se sabía Vaya nada broma, Estaba en Senegal, non? Sí, decía que sí, que estaba en Senegal, que se o repre pois que tiña outras cousas mellores, que claro, vendería moto esta persoa, vendería moto o chaval ten 19 anos, eu entendo tamén o chaval, non entendo o que fixo, pero entendo que tes 19 anos, que eres un rapaciño e que tes unha persoa ao lado que te está vendendo a moto por todos os lados, e diste, bueno, pois será así o fútbol, non sei, ao mellor dirá será o fútbol así, e non apareceu hasta que despois tuvo que volver, porque senón non xogaba en ningún lado. Xa. Que pena que non estivera Pablo Rey nese vestiario, porque as bromas que podería facer con esa desaparición. Sí, sabe Dios. Falouse moito en Pontevedra de Liva, pero bueno. Sí, é que era curioso. Claro, depois é complicado tamén volver de alá despois de un mes e pico, ou non sei canto tempo botou. Claro, volver a entrar no equipo, pois tamén o equipo pois non estaba moito pola labor, como é entendible, porque ao final estás faltándolle o respeto a outros compañeiros, estás faltándolle o respeto ao clube, que é o que che estaba pagando e o que por o que está pagándote o que tes que demostrar. E ao final, claro, hubo aí un tiro da flouxa e nada, volveu po filial. Volveu po filial e fixo, claro, no filial en terceira división, que estaba o filial. Sí, daquela, sí. Fixo moi ben en 3-4 partidos, en 3-4 partidos pois subeu a entrenar e pouco a pouco pois enganchándose outra vez e ao final acabou a tempada con nós. Como vivides o descenso? Bueno, imaginamos que mal, foi duro descender de primeira ref, volver a segunda, xa chega Iago Iglesias, se non nos equivocamos, non? Tempada 23-24. Sí. Como foi esa, bueno, un novo comezo, sí, non? Entrenador e corpo técnico diferente con Iago. Os que quedamos do ano anterior pois coa espiña esa clavada, que o único que queríamos era ascender o equipo para o que fixemos mal o ano anterior pois solucionalo de alguna maneira, e a verdade é que co corpo técnico, con Iago e con Alex, Johnny e demais, era outro fútbol diferente ao que estábamos acostumbrados a facer, que nos costou os primeiros 2 meses en pretempada e así, os primeiros 2 meses costounos entendelo, porque é moito traballo o que leva iso, pero despois iba automático xa. É que a ti non che costaba moito, ti que xogabas con todo Dios, churre, joder. Sí, tuve sorte. Daba igual o estilo de xogo, o sea, ese ano loitades ata a final co Ourense Club de Fútbol de Rubén Domínguez, que ascenden eles. Animalada de tempada, Sí, a verdade é que sí. Sí, estuvemos os dous aí pelexando e ao final ganaronnos na casa, e o que saía ben contra o Adarve, que foi algo parecido, xogando con media final, co Adarve ao final nos gañamos. E ascendemos ese ano, pois o ano este do Ourense, pois sale Cruz e métenos no minuto 80 e pico nun córner, e aí xa a liga queda fuera. E encima no playoff que quedades aí a piques co Betis B, como recordas ese partido? A Jesusito, A Jesús Rodríguez, sí, a verdade é que eliminounos el, como quen di, do playoff, meteu na ida e na volta, un 0 alá no Villamarín, e na volta pois tamén 0-1 no minuto na segunda parte nunha contra de Jesús. Empatamos cando queda non moito para rematar o partido, estamos aí volcados eses últimos 10 minutos, pero non cae o gol e volver a remar contra a corriente. Xa, ti ya dixeches a Jesús Rodríguez que xa o veías, non? Vas para arriba, chaval, que... Sí, o tío é un... chamou a atención o carácter de non acomplexarse, de que lle daban, levantábase, seguía, quería outra vez o balón, nun rapaz tan xoven, a verdade que chamou a atención, e máis en Pasarón, que estaba Pasarón cheo, claro.
el quería pues nos íbamos de forte, sabíamos que era o xogador pois un poquinho máis diferencial deles, pois había que entrar aí máis telo máis controlado, pero el sempre a quería Telo máis controlado, churri. E ao final estaba Garay xa. Sí, non? Sí, claro, Garay estaba así. Enfrentarte a Garay duro tamén, non? Sí, claro, Garay Sin amigo contemplación. meu tamén, a verdade é que Garay moi ben. Aparte pode xogar de lateral, de central, bueno, Espectacular. multiusos. E despois, claro, chega a seguinte tempada, ti sempre, como sempre, titular, xogando todo, ata que chega esa fatídica xornada, creo que foi 7 ou así, non o teño... Non, algunha máis. 8, 9, 10. Por aí. Mais non, Foi en outubro. outubro. 12 de outubro, 0-2 gañando en Escobedo, Churre, minutos finais e fanche unha entrada bastante criminal. Sí. Fútbol. Lesión grave, perdes a tempada, como foi ese momento para ti? Pois nunca, o tema é que nunca tuvera ninguna lesión deste estilo. Tuve lesións, pero é que eu coas lesións xogaba igual. Xoguei moitos partidos aquí en Pontevedra, en Ferrol, pois con unha rotura pequeniña no isquio, no gemelo, onde sea, eu vendábame Pa diante. non tiña moitos partidos, pero nunca tuvera unha lesión importante, de verdad. Cando me pegou o pau no minuto 95 xa o partido acabado, 0-2, non... O que pasa que ese home xa estaba quentando e solo eran palabras hacia os compañeros meus de... Podemos decir o seu nome? Que non sei nin como se chama. Nacho Martínez. Nacho, non sei que, sí. Nada. A verdad que non sei nin... Nin quero saber tampouco dele. Eu vou decir se queres mandar unha mensaxe ou... No, que non teño nada. Quero decir, nese momento ten que ser tan... Decir, joder, despois pediche perdón ou algo, porque que foi criminal iso. Non, mandoume un WhatsApp dali cando saliu que tiña a rodilla como a tiña, pois mandoume un WhatsApp e depois fixe un vídeo máis que nada para quedar ben, que subiu o seu clube, pero a min mandoume un WhatsApp de non quixen facerte xa dano, cousas de tal, que te recuperes pronto. É o único que non nin contestei nin falei con el, la verdad. Na terceira ref canta, varando tipo. Nada. Como foi despois? Porque claro, ti saes da dinámica do equipo, teste que recuperar. Como foi o proceso de recuperarte e como viviches os éxitos que se viviron dentro do campo con Iago Iglesias, o equipazo que tiñades? Sí, pois claro, eu no momento ese que xa me din que teño a rodilla rota, pois digo, pois teño que intentar aportar de outro lado. No verde imposible, teño que aportar de outro lado. Pois iso, vestuario, eu traballaba igual todos os días, eu tiña que ir todos os días igual como un máis, con Johnny, a verdade que estuvo conmigo, era o redactador, sí, entre comillas, do clube, pois estuvo comigo toda a recuperación, xusto despois pasou a Cambil algo do estilo, entonces ao final pois entre nós os dous facíamos traballos xuntos, como non podíamos xogar o fútbol, pois polo menos seguir disfrutando do día a día. Era eso, estar, pois, vacilar a un, meterse con outro, que estuvera vivo o vestiario sempre que se pudiera. Estivo ben vivo, que conseguides o ascenso. Ti, cando se consigo o ascenso, xa estás máis ou menos ben, xa andabas guai, todo. Como foi a celebración? Outra vez a celebración, Churri? Sí, esta foi máis preparada que a primeira, máis sobraos, pódese decir. Sí, xa tuvemos máis tempo a facer algo máis, bueno, pero claro, as celebracións, pois ao final son bonitas sempre. Sí. Son bonitas sempre. Pimplouse moito Iago Iglesias? Como vi? No. Calmado? No, calmado. Era un tío... E o seu segundo? Calma. Alex, ao mellor, sí que se cantou máis. máis o alpiste, sí. Alex Otero, Alpisteiro, sí, Alpisteiro de manual. Gustalle un pouco máis. Algúnha anécdota desa noite, Churri, por Pontevedra? A verdade é que foron uns días increíbles. Fomos ao ayuntamiento, fomos a moitos sitios. Foi un día duro porque aparte foi domingo xogar,
acaba o partido, esa noite de festa, nun local de aquí de Pontevedra. Bangkok ou Zenit? Sí, un pouco. É que temos unha pregunta un pouco despois cada un. que che din, Furando Alonso diche, Zenit ou Bangkok? Bueno, Indiferente. sí, unha Gusta terraza. Unha terraza que poñan algo de beber boa compañía. Con ese chega. Ben. Pero fomos o día seguinte da festa, pois tuvemos que ir a Xunta, tuvemos que ir a Santiago, tuvemos que Cantas gafas de sol houbo Sí, nese? claro, 80% tiña gafas de sol, sí. 80% era con gafas mellor porque, claro, son actos que tes que ir porque o clube ten que ir pasa que, claro, coincidir que xusto o día a mañán seguinte, pois un pouco duro, pero bueno, a verdade é que moi bonito todo. Non sei se durante ese ano, Churri, ti pasouche pola cabeza o tema de deixar de competir a ese nivel. É dicir, tras a lesión, teste que despedir, non sei como foi tomar a decisión, se foi cousa do club, tras 7 tempadas, No momento que rompín, o obxectivo era recuperarme canto antes e volver a xogar. Pero o tema é que despois pasa todo o proceso que hai que pasar, que é moi longo. Pois eu podo ir a cear coa miña muller e coa miña filla, ou podo ir con 3 amigos un sábado ou un viernes, que iso nos 20 anos que levaba xogando fútbol era inviable. Outra vida, era inviable, comentábamos antes. claro. Era como outra vida. E xa, bueno, aquí no Pontevedra, no momento que me din que non continuo como xogador, a presidenta dime que quere que continúe no clube sí ou sí. Entonces, pois aí xa paso a valorar se collo algo dentro do clube, seguir ligado ao Pontevedra e coller algo pola tarde, porque o fútbol iba a seguir xogando sí ou sí, iso tiña o claro, pero non sabían onde, si xogaba cos meus amigos en veteranos ou no equipo de segunda ref, non tiña aínda claro de todo. O que pasa que tirábame un pouco máis unha cousa que outra, pois por non viaxar, por estas cousas, claro, por estas cousas que vivín este ano gracias á lesión, que ao final, pois mira, teslle que buscar sempre as cousas malas algo positivo, eu sou unha persona pois así, e mira, pois puden facer moitas cousas que non fixera no resto de tempadas. Nada, cuadrou así, non había nada cando acabou cando foi a pretemporada, tampouco había algo que me chamara moita atención para irme a xogar o fútbol. Hubo ofertas, algunha hubo, non? Sí, ofertas. Por Uxo, mellor. Sí, algunha oferta hubo, interés de varios equipos sí que hubo, de segunda ref e de terceira tamén, pero nada, a presidenta Lupe quería que estuvera ligado ao Pontevedra igual, eu tamén quería estar ligado ao Pontevedra, pois nada, como xa collín isto pola mañán, pois pola tarde pois tiña que coller algo menos profesional, entre comillas, ou irme a un terceira división a xogar a terceira, claro, ou o que collín, o Marín, que ao final falaremos agora. Claro, falaremos agora. En que posto estás agora en axudante do corpo técnico. Estou no corpo técnico, axudante do entrenador. Pois se hai que estou no campo, no día a día estou no campo cos xogadores, o que lle fai falta a Rubén ou a Adrián, pois eu estou ali cos balóns, se hai que montar un campo reducido, se hai que meterse a xogar, pois tamén meto Churre comodín, cando falte sabes, cousas así, a axudar, ser un máis ali dentro. Nada, entonces claro, coller eso e estar aí, pois a opción era xogar en terceira ou no Marín. Quero preguntarche, Churre, por que crees que eres tan querido en Pontevedra? Porque é algo evidente. Pois non sei, a verdade é que iso non sei que responderche. Eu son moi transparente, sempre o fun, son unha persoa que pódeme salir mellor ou peor o partido, pero eu
dou o que teño nese momento. Se non fixen mellore porque non sei. Acabouse. Claro. Nada, pois encaixei ben coa afición, o meu carácter, a miña forma de xogar e nada, foi un cariño mutuo que ainda sigue. E despois, bueno, como confías neste Pontevedra onde estás ti metido, confías en Rubén Domínguez, este ano estades realmente preparados para, supoño que o obxectivo, manter categoría, que non pase como outra vez, como ves ti, dende dentro? Sí, eu miro ben, temos o equipo bastante traballado, e a verdade que é outro fútbol diferente ao do ano pasado, porque ao final son estilos diferentes, e cada un ten, non digo que sea mellor nin peor, Sí, moito sí, menos, digo que pois este ano pois somos máis bloques, somos máis non hai tanta individualidade, somos máis bloque, a verdade é que pois mira, levamos 7 puntiños xa, eses non nos quitan nadie, pois mira, pouco a pouco temos moito que mellorar e estamos nelo, pero bueno, non é un mal arranque de tempada. Para nada. Temos que preguntar tamén por un tema que houve en verán e é esa non continuidade de Iago. Non sei ti como viches dende dentro, si, bueno, querías que continuase Iago, non sei ti como ves, a mellor é meterse un pouco marrón, pero... Non, marrón ningún, porque eu a verdade é que non sei que pasou aí. O que pasou aí, sabes? Eu non estaba dentro do clube para saber o que pasou, nin falei con Iago dese tema, sabes? Falaría con outras cousas, pero dese tema eu tampouco son quen para meterme na vida de nadie, ni moito menos. Como ves no Lugo? Pois estálle costando, pero que che dixen antes, que a nós o primeiro ano que chegou el tamén nos costou durante un mes, 2 meses, tamén nos costou asimilar conceptos, asimilar moitos movimentos que hai que facer e tal, pero que despois a min parece un entrenador dos mellores que tuven, pois a hora de xogar o fútbol é moi bo, creo que é un entrenador moi capacitado e que estou seguro que co Lugo pois van a facer un moi bo ano, porque a nos pasounos en Pontevedra de chegar, non salir as cousas porque hai que aprender moitos mecanismos, hai que traballalo aínda bastante isto, pero a partir do segundo mes nos empezamos a ganar partidos e ao final pois estuvemos aí peleando a Liga ao Ourense, que sempre fomos un poquinho a contrarremolque polos partidos que non empezamos a temporada como quixéramos, pero eu estou seguro de que Iago vai facer un ano moi bo e estalle costando agora, pero sei a capacidade que ten e seguro que está aí arriba. Despois, Churre, bueno, falamos xa do que pasou este verán, por que equipo firmaches, porque salta a bomba na primeira Futgal e fichas polo Marín, un Marín cun proxectazo brutal, con Sila, Javi Pazos, Alex Rey. Non sei como ves a competición, Churre, se estás xogando todo outra vez, imagino que estás feliz aí na casiña, con 4 de 4 que sempre axuda. Outro día meneastes a golada, non meneastes 0-3, non? 3-0. 3-0. Complicouse máis o Sporting Estrada, recén ascendidos, pero bueno, cal crees que é o voso principal rival? Pois non sei, por lo que di agora a Liga, a verdade é que non conozco moitos os equipos que hai, pero no Ribaduña pois sí que conozco xente, teñen xente pois boa, o Campo Lameiro pois está ganando aí partidos tamén, leva 4 de 4, será por algo, pero o Cordeiro dixo tamén o míster que sempre andan aí, que sempre teñen bo equipo, Unión de Asados. Ese é o mellor nombre que hai dun equipo de fútbol en la vida. Bueno, Unión de Asados. Campo Lameiro, ten cuidado, Churre, temos aquí 2 nomes apuntados, Abel e Alex García, que levan 3 goles cada un, a ver se os das frenado. Pois non, o mellor conozcos, pero non... O eu que Campo Lameiro non me soan. Que vista ten o proxecto? Non sei se soñades en Marín con chegar ao mellor a terceira red no futuro próximo. Bueno, primeiro pois vamos a ver se conseguimos o obxectivo deste ano. Despois o que veña de cara a futuro, eso xa son cosas do Presi, que pois meteuse de cheo aí no
no equipo, é un home da lida do pueblo, que xogou fútbol tamén aí, pois tenlle ese cariño especial ao equipo, e nada, eu estou ali pois basicamente por el, porque insistiume bastante, pois mira, e dixen eu, en vez de ir a terceira división, ter que andarme a mover 4 días por semana para entrenar e xogar fin de semana non sei onde, tal e cual, pois vou contigo. Quedo aquí a 1 minuto da casa, vou contigo e vamos a intentar darlle unha alegría ao pueblo, que hai ilusión agora no pueblo, e pois mira, entre todos, se podemos poñer un poquinho de cada un do noso, pois para aportar e seguir crecendo, pois mira, benvido sea. Unha pregunta, 2 preguntas super rápidas, unha, vas sobrao churre, e outra, algunha cara do Marín que non sexa tan mediática, pero que teñamos que estar pendiente del porque é bastante bo. Por exemplo, destes dos que non dixemos. Pois dos que nos dixeches, vamos a poñer aí a Pedro Espiña. Ollo, Pedro Espiña. Temos unha pregunta del despois. Sí, pois bo xogador. Moi bo xogador, estuvo no Pontevedra tamén con nós, no filial. Subía a entrenar con nós, bueno, é un tío que é dali do pueblo, está un pouco jodido a cabeza, ten pinta. Sí, está pega o aire diferente, sabes, ali tal, entonces pois nada, pero é moi bo xogador, o que pasa que ten que estar un poquinho centrado, ten a cabeza un pouco fora do sitio, pero cando quere é moi bo xogador, entonces pois vamos a intentar que entre todos facelo crecer, que ten 23 anos e pode chegar aínda a xogar o fútbol. Además sobrao? Sí ou non? No, para nada. Nunca. Vai ser o Marín o teu último equipo? Sí, seguro. Sí, depois do Marín irei a xogar con... No, meu equipo vai ser en veteranos con os amigos meus de sempre, que iso... Innegociable. Iso é innegociable. Cando deixe Marín, non sei cando vai a ser, non sei cando vai a ser, pero cando deixe Marín, pois vai ser para ir a xogar con meus amigos en veteranos e acabouse, creo que xa me chegou e non quero máis. Moitos minutos nas túas pernas. Sí. Oye, temos unha pregunta de Alp Pesre, que de canto de cerca está Hugo Mallo de firmar polo Marín? E cando un derbi co Pontevedra, que a este paso chegades? Esta pregunta de Alex Corredoira. Pois Hugo está sin equipo. Oferta fichable, está ni no pueblo, está por Marín, Hugo Mallo. Sí, está por ali. Pero son dali, os amigos del son dali, os pais son dali, bueno, a vida, pois nunca se sabe. Por cousas marchou pa Vigo tamén a vivir, pero bueno, está bastante por Marín, non está todos os días, pero está bastante. Que xogue no Marín, pois eso xa non o sei. Hai que falar con Presi. Non sei, eso xa non... Iso é cosas do presidente que seguramente que lle chame, lle diga algo. Unhas fichiñas por aí. Unha fichiña pa Hugo aí seguro. Aparte, encaixaría moi ben no vestiario que temos nos no Marín. Pasamos as preguntas de audiencia, entón. Pasaremos. Que levamos un montón de tempo falando, Ao mellor pode ser a charla máis longa do NVF Podcast. Ainda es moi longa, Esta penso que é máis, Bueno, seguimos, sí que dimo seguide. Pregunta de audiencia. Pedro Espidez. Sonache? Sí, Espiña este. Cales foron os teus mellores momentos con Espiña e Marquesín? Non confundir con Marchesín, exporteiro do Celta. Seguro que Marquesín é moito mellor. Son dos rapaces dali de Marín que están Marqués está agora no Pontevedra B. Debutou con nós. Sí. Pois levaba o seu a entrenar e traíaos cando viñan a entrenar con nós. Enseñache yo que había. Sí, bueno, un pouco. Espiña este, pois un momento que podo dicirche dele que entrou a ducharse con o móvil na man, imagínate como ten a cabeza este chico. Xeración Z. Que está... non sei o que pode estar pensando no día a día este home, pero xa che digo, acabar o entrenamiento, ducharse, ir para a ducha, levar o móvil na man en vez de o champú, claro, coller, estarse duchando e estaba duchándose co móvil na man, e nos 4 ou 5 de equipo en plan, que faz, Espiña?
mima, E aí marcha correndo a deixar o móvil que... que non se daba conta que estaba. Non se daba conta de que pensaba que tiña o xabón na man. E tiña o móvil. Vai iluminar. Tremendo espiña, Imagínate como está da cabeza. Pois che digo que é moi bo xogador, o que pasa que ao mellor nun partido desconecta e queda contra a Estrada, que xogamos fai 15 días, expulsaron a un xogador no minuto 40 de partido ou por aí, do outro equipo da Estrada. Sí. No descanso o míster dá unha charla sobre iso, sobre que vamos a xogar con máis e estas cousas. E Espiña pois non se enterara de que cando foi a expulsión. Como cando foi a expulsión? Non estabas no campo. Hostia. Que grande Pois Espiña, che digo, é moi bo xogador, pero genio. vamos a intentar centrarlo un poquinho da cabeza, non vai ben. Pues pregunta Fran Ribeiro, bueno, pide Fran Ribeiro, churre volva ao Racing, porfa. Eso non creo que ocurra. Non vou a ningún lado xa. Eu xa de Marín non me vou de nadie. Os veteranos con Pablo Rey, ali ao Racing. No. Os veteranos xa teño equipo, eu pa veteranos tamén. O equipo de aquí, Bodegón JI. Bodegón JI. Sí. Bon nome. Aí estamos fichados xa, pero estaba fichado fai 10 anos. Sí. Iso xa equipo que xogaba meu pai, que están meus amigos agora, e iso é innegociable. Sí, señor. Temos unha de Alex D por 38 que di: es máis de churros con chocolate ou churros para nadar na piscina? Que isto non se falou, infravalorados os churros da piscina. O churro clásico, non? No, churro de chocolate, non sí, compares unha cousa con outra. Pero infravalorado, Un churriño de piscina. Bueno, Di Paniña, canto de cerca estás empezando a ver a churrería xa? Pois a churrería sempre ben cerca porque, xa che digo, cando tuve que botar unha man na casa, nunca me caeron os anéis ni nada. Pois a churrería vivimos a 2 minutos de onde a temos, en Marín. E cando haya que botar unha man ou que meus pais lle faga falta ou calquer cousa, pois saben que comigo poden contar para todo. Sí, señor. Pregunta, vexetais e máis. Intuyo que a ela non lle gustan os churros, pero pregunta, churro ou porra? Porra non me chista, sí. Palaga moito. Moi ben. Pois, despois desta charliña, imos pasar a un momento un pouco máis dinámico, preparado por Eros, o Furancho Furiño, así que... Un día máis. Imos co Furancho. Imos co Furancho Furiño. E comezamos churre co Furancho Furiño, onde, bueno, vamos ir un pouco ao lado persoal. É un xogo que teño que decir que creo que é o máis difícil que fixen en todo o que levamos en NVF Podcast. Sabe Dios que inventaches. Sabe Dios. Que ano da túa carreira recordas como máis especial? Pois cando debutei no Celta. Un hobby? Estar cos meus amigos. Non xogas ao pádel, churre? Non xogo ao pádel. Ben feito. Non te metiches ao bici. Estar con meus amigos tranquilo nunha terraza e sin máis. Bo plan. O de chamarlle vicio ao pádel non paras de sorprenderme, Dani. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Non ten que ser por alegría, senón por cousas que pasaran. A viaxe de equipo, pois viaxe de equipo a única que fixemos foi co Celta B, que fomos a Ribera Malla. Todo o equipo. Si conseguíamos, non sei cal era o obxectivo, pois o clube poñíamos eso e fomos pois 20 e tantos persoas a gastos pagos. Sí, claro. Podes enredala ca seguinte. É que sempre pregunto a que 3 compañeiros levarías a gastos pagos, neste caso a Ribera Malla. Pois a Pedro Vázquez, Campillo, seguro, Alex González, para poñer un pouco de cordura. Pon cordura, Alex. Importante. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Nun campo de fútbol, pois... non sei que dicirche. Máis extraño... Divertido... Extraño, pois non sei, é que... Tantos partidos, churre. Que non teño ni idea, non se pode decir, porque de verdade que non sei que dicirche. Cal é o guilty pleasure, que é basicamente algo que a ti che guste, pero que crees que a xente non lle pega que che guste?
Algo que me gusta a min que non lle guste a xente. No, que non lle pegue. O sea, Que ao mellor Churre teña unha habilidade para a cociña, por exemplo. No, que non teño habilidades. No. No, habilidades para cuidar a miña filla e para tomar algo cos amigos, é a habilidade que teño. Algún xogo así cos colegas, un tute, eres O cabrón. Xogas o cabrón? Sí, o cabrón. Hostia. Sí, pois o Claro, cabrón. porque non sodes 4, entón é como que xogades como máis, non? Xogamos de 5, Claro. de 4, depende, pero sí, o cabrón, pois Pégache, botamos ao mellor aos viernes a noiteciña ali nun baixo que temos, pois botamos varias partidas cabrón, ali sí. un rato, sí. Hostia. Cal é a maior ensinanza que che deu un compañeiro e cal a que lle diches a un? Pois nada, que para seguir pois vivindo disto, pois que había que ser constante, traballo e máis traballo que o golpe nunca é definitivo e que ao final que sempre podes revirar o asunto. É moi importante non levar maletas cheas de comida basura. Sí, claro, iso é verdade. Alimentarse ben e demais, pero bueno, iso. E a última, como é asumir o papel de ser o veterano do equipo? Ese liderazgo. Xa eres capitán do Marín, evidentemente. Sí, pero hai xente máis veterán que eu no Marín. Aitor Díaz, Aitor Díaz e Cristian, están eles dous que teñen 39 anos, creo xa, entonces aí están aínda me levan ventaxa, pero ben, joder, son, xa che digo, o vestuario é increíble porque ao final Jacob Millán, Sila, Javi Pazos, Alex e despois a xente que é dali, por exemplo, non sei, podía dicir moitos, Antón, Ángel, Patiños, pois Cristian, Aitor, sí. Somos toda xente moi humilde, moi do pueblo e ao final nun vestuario con Jacobo tamén sempre é un pouco máis cómico todo, levas mellor. Vale, pois chega o turno do xogo. O xogo, claro, dixen churros veñen en dúcias, así que chámase a dúcia. Vouche poñer 12 nomes de excompañeiros teus ou rivales, ollo, que bueno, que te atopaches na túa carreira. Tes que agrupalos en 4 grupos de 3. Tú podes decirme un grupo de 3, eu digoche se o acertas ou non. Teñen relación todos entre sí. Isto é mítico do fútbol 11, cabrón. Efectivamente. É o xogo do fútbol 11. Ti non vas saber as temáticas. Eu digo, paso aquí a lista de nomes e vou na ler por aquí, se me deixas. Sí, Dani. eu tamén quería. Podo xogar con Churre? Sí. Podía xogar con Churre en equipo, Sí, podedes. Que o adivinedes xa é outra cousa. Os nomes son Igor Irazu, Miguel Román, Armengol, Dani Sousa, Alex González, Dani Avalo, Michu, Alberto Domínguez, Joselu, Arellano, Túñez e Santi Mina. Pero isto é imposible, Eros. Tens que facer 4 grupos de 3. E digo vos que hai relación... Da pista, tío. No, A ver, Temáticas ninguna, ¿no? a ver. temática ninguna. Entendo que a mellor un grupo de 3, no, que rebutasen co primeiro equipo do Celta. Probade. Michu, Túñez, Santi Mina. Acertaches 2 de 3. Dani Avalo en vez de Santi Mina. Efectivamente. Adiviñamos? Podemos tachar eses. Sí. Túñez, Dani Avalo e... E Michu, non? Vale. Son os cambios que houbo no teu único encontro en segunda división no Celta Xérez. Hostia, tío. Sí, pues casi Vale. me Os acordo. 3 xogadores que entraron. Sí, está para acordarse. Casi me acordo diso. A ver, Churre, ti tens que saber máis desto. E agora daqui que che digo... Igor, Miguel Román... Vale. Igor, Miguel Román... Cantos me dixeches? E Alex González, coño. claro. Alex González. Acertaches 2 de 3. En vez de Igor, outro, non? Dinos que sí. Non, Arellano. Hostia. Pois Isto son é... os que encaixaría, non? No Pontevedra. Sí. Non hai outro... A ver, danos unha pista, Eros, que isto... O outro dixeste delo antes. Santi Mina. E que ten que ver Santi Mina con Miguel Román? Santi Mina, Alex González e Igor Irazu foron os xogadores que marcaron o último gol do teu equipo no encontro no que conseguiste desascender en cada un dos pois 3 sí, ascensos. correcto, é verdade. Santi Puto, Mina meteu no en Bilbao. Sí. E faltan 2 grupos. Boa labor de investigación. Ahora queda nada. Alberto Domínguez. Miguel Román, José Lu, Armengol, Dani Sousa, Arellano... Dani Sousa non sei quen é. Mira, quedan vos. Arellano tampouco. Perdón, Dani Sousa non, Edu Sousa. Cambio o tema, joder. Vale. Quedan Edu vos Sousa. Armengol, Edu Sousa, Joselu,
Alberto Domínguez, Miguel Román e Arellano. Home, entendo... Miguel Román e Edu Sousa irán nun grupo con outro. Xurre, ti como Quen? es? Miguel Román, Miguel Edu Román? Sousa e outro. Desa tempada hai algún outro? Non... Imos ben, Eros. Ides ben. A falta un nese grupo. Falta un. Armengol que ven sendo? Armental? No, Armengol. Armengol? Non sei quen es. Eu tamén quedei rayado porque non sei quen é Armengol. Eu non teño ni idea. Si queredes, adivinade o de Edu Sousa e Miguel Román. Vale, pois con eses poñemos a quen? Que Arellano? non sei. A Igor. Que non sei quen No, é Igor Arellano. xa foi. Puf, É que non sei quen é Arellano tampouco. isto é un Cristo, Non teño ni idea. amigo. Bueno, si Podes quere- nos decir a solución? Pero bueno, fixémolo ben, Sí. Moi ben, non pensei que tan ben. É que é jodido. Edu Sousa, Miguel Román e Joselu Joselu. foron os únicos xogadores que fixeron máis minutos que a ti cando superaches os 3.000 minutos nunha tempada. Mira, este xogo Eros realmente no fútbol 11 Xa, son pero- estes 4 porque teñen o mesmo nome. Son No, estes pero e isto aquí- o único xogador que Esas son complicadas, Armengol, Alberto Domínguez e Arellano foron os últimos porteiros aos que lle marcaches gol. Alberto Domínguez, Arellano... E Armengol. Que cabrón. Por eso non coñecías a Armengol e Arellano. Non, que ni me sonaban, Claro, Alberto Non teño nin idea. Alberto intuyo que me marcou o churro Coruxo. O Coruxo, sí. Efectivamente. O Coruxo, sí. Que zorro, bueno, Eu Pues xa estuvo ben. onte díxenlle a Dani mentre se preparaba. Creo que me pasei de complicado. Home, que isto é complicado demais. Mi madriña. bueno, pasamos ás preguntas clásicas rapidamente. Esa cámara está parpadeando. Non sei se iso implica que se está apagando. Sí. Apagouse? Vamos parar un minuto. No, pero vou cortar a grabación. Nada, isto poño un blanco e negro de manual, Bueno, churre, pasamos ás preguntas clásicas, as que lle facemos a todo o mundo. A primeira, cal é o animal máis forte o que lle gañarías unha loita, vida ou morte, habitación pechada e sen armas? Ti eres un defensa guerrilleiro, duro, Pois a miña cadela. cargarías a túa propia cadela? No. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías? Sí. Aí gaño yo seguro. Como é a túa cadela? É un Staffy, un perro... Un cadeliño pequeno. Cal crees que sería o teu máximo? Esa. Hasta aí. Hasta aí. Pelear dentro dunha habitación con un animal tal, solo con meteríame con ela sola. Probáchelo Por xa resto, algunha- Sí, por eso salín ben, así que con ela sei que non teño problema. Vale. É moi boa cadela. Bueno, logo Pobriño, a tío. segunda é algún equipo polo que nunca ficharías? Que nunca ficharía. No, ahora mismo non ficho máis xa. Xa hasta o Marín xa non hai nin máis. como adestrador nun futuro. Non teño ningún equipo que lle teña rabia ou nada. Por exemplo, Non teño. eu quería preguntarche, ti de pequeno eras do Pontevedra, sí, pero eras tamén do Celta. Sí, claro. Ficharías polo Depor en algún momento dese que estaba en segunda B, que estabais aí con Racing e chama o Depor? Nunca cuadrou a situación esa. Entonces Se cuadra? Que non sei que Ponte dicirche na situación, churro, va. Eu xogando no Pontevedra estaba contento e xogando no Celta como estuve tamén, a verdade é que E xogarías contento no Depor? pois que nunca me cadrou. É un suposto. Nunca, e agora probablemente xa non cadre, pero... Non, a ver, pero joder. Nunca digas nunca. O Depor é un equipo con historia tamén, e que hostia, o estadio que ten, sempre é un equipo que eu teño tamén aprecio pois quero que ascendan a primeira, que xoguen, que haya ese derbi, pois co Celta, sendo eu do Celta, prefiero que este o Depor en primeira, que non... Se non hai rabia hacia ele, No, nada. para Entón nada, ficharías para por eles, se chaman. Non, eu non teño problema, dame igual, pero eu creo que por exemplo, que agora o Depor ascenda, pois que está bastante ben, pois para iso, que haya o que había sempre antes no fútbol aquí en Galicia, pois que volva. Que volva, Sí, señor. sendo eu do Celta como son, claro. E a última pregunta desta tempada que añadimos esta tempada é: que serías se non foses futbolista? É complicada, Nada, pero esa está a huevo esa, ¿no? Churrera. Home, a Sí. churrería de meus pais non vai estar parada. Bueno, neste sei. caso é a masa. Claro, a ver se... Non o pillei, ti, Mou? Ti Masa pilláchelo, de que? churros, No. A masa de churros, por qué? A masa... En vez de... No, Tes que explicar yo a Claro, en vez audiencia. de deixaches máis huevo, sería deixaches máis masa. vale, vale, eso ahora entendí.
Bueno, Pero é a huevo, sí. xa, sí. Non sei, profesor de algo ou... Non, algo relacionado co deporte, eso está claro, sabes? Sí. Sí, algo relacionado co deporte, iso seguro. Moi ben. Pero, si non, a churrería do meus país está ali para Como que Dios. faga falta. Sí. Joder, se quedan cartos os churros, Se queda. Bueno, churros. Están ben vos. Pois ata aquí. Temos un regalo para ti. Quero que o abras, do noso patrocinador principal de Mans do Mar, e é para ti, feito con moito garimo. Moi ben, Esperamos que moitas che guste. gracias. A ver se adivinas o que é. Moitas gracias, non lo sei. Amósallo a cámara. Eso é para cando vayas tomar cos colegas os... Sí, para tomar o Bueno. carajillo, non? Moi ben, moi bonita. Aí está. Aquí. Aí Sí, está. sí, sí. Sí, señor. Pois para ti, Moitas Churre, gracias, tío. a verdade, un verdadeiro placer falar contigo. Poderíamos estar horas e horas. Pasamos de puntillas por moitos temas porque a túa carreira é longa. Non dá tempo a nada. E vai ser máis longa. Este ano haberá ascenso co Marín. Sí, a ver si hai sorte. Ollo co con Polameiro. E nada, eso. Moitas gracias por vir. Unión de asados. Nada, moitas gracias a vos, a verdade que é un placer darvos a enhoraboa tamén a vos polo traballo que facedes e nada, apoiaros que sigades nesta liña que parece ser que a xente que lle gusta, non? Oxe máis, Pois nada, para que faga falta sabes onde estamos sen problema ningún, vale? E a vos tamén, Furiños, moitas grazas por estar aí un día máis. Aquí seguiremos, non? Efectivamente, onde seguiremos falando Do fútbol que máis nos gusta.